Moitas grazas. Bueno, quixera empezar agradecendo aos organizadores deste evento, non, que a Radio Academia Galega, o Concello de Ortigueira, o Festival Celta de Ortigueira, o darme a oportunidade de poder participar en ele. A verdad que é unha honra para min. Bueno, efectivamente, como ben me pediu Ramón Villares, pode ser o máis breve posible para que todos podamos participar e que seas tempo para un debate. Creo que non está saindo a miña presentación e nada, simplemente vou apuntar a grandes rasgos algunha idea sobre que podemos ter dos celtas, como esta idea, bueno, mudou co tempo, de que efectivamente sou consciente de que é un tema, bueno, polémico, pasou por diversas vicisitudes, negouse totalmente a existencia de celtas, despois volveuse a reivindicar, acabou sendo algo que chegou a formar parte mesmo da esencia da identidade galega, e creo que nos últimos tempos, independentemente dos investigadores, pues creo que todos estamos intentando unha aproximación o máis científica e aséptica, porque, bueno, penso que despois xa non vamos a ser responsables de que como se utiliza esta idea do celta, pero deixar constancia de que sí que hai, digamos, unha presencia histórica dos celtas que xogaron o seu papel na construcción da herdanza cultural que temos actualmente os galegos, pero tamén hai que ter en conta que a idea dos celtas e da historia en xeral, eu creo que casi calquera idea histórica que manexemos ten unha dobre dirección. Unha cousa son os celtas, a pegada que deixaron na cultura do cal somos herdeiros, e o que investigamos os historiadores, os arqueólogos, e outra cousa é os celtas desde o presente, vistos desde o presente, que ideas proxectamos sobre eses devanceiros, e que eso sempre está mediatizado, bueno, por cuestións, bueno, por intereses, por ideoloxía, e que vai mudando co tempo en función dos intereses sociais de cada época. Por exemplo, mira, tousen aquí dúas imaxes, unha máis, digamos, clásica, a vosa esquerda, non, do celta salvaxe, incivilizado, que non é outra herdanza, que non é outra cousa que unha herdanza da imaxe que deixaron os romanos unha vez que integran ao territorio de Galaquia o seu imperio. Eles se reivindicaban como os que trouxeron a civilización, e é curioso como esa idea que se construe desde Roma pervive hasta hoxe en día, non? Incluso creo que si vamos á festa de Ardelucus se reproduce esa imaxe, non? De o romano civilizado, con ben vestido, ben aseado, e bueno, un termo que non me gusta nada, de castrecho, o galaico salvaxe, non? Unha especie de eslabón perdido entre o animal e o ser humano. E cando realmente os estudos arqueolóxicos o que nos están devolvendo é a imaxe contraria, que esta que temos ao outro lado, non? Aproveito que poñen unha imaxe de Paco Boluda, un ilustrador que realmente está facendo un traballo encomiable e que nos está devolvendo esa imaxe, pois, que eran xente pois tan civilizada como os seus conquistadores. E esta imaxe deturbada que temos dos nosos antepasados prerromanos non é, como xa dixen antes, é consecuencia desa integración dos povos prerromanos nun imperio que se visualizaba a sí mesmo como civilizador deses povos que les consideraban bárbaros e incultos, non? E precisamente con a integración no Imperio Romano se introduce tamén a escritura, e iso introduce unha fronteira cultural decisiva, que transforma por completo a nosa visión do pasado. En ese momento, cando é introducida a escritura, cando, digamos, aparecen dúas tradicións que van a correr en paralelo,
inda que se van a influir unhas en outras, que unha vai ser a considerada culta, que está basada na escritura, que donde vamos a herdar os coñecementos dos pensadores grecolatinos, e tamén a través da cal chega, por exemplo, a religión católica, ¿no? Tan fundamental para o segmento cultural de Galicia e de Europa en xeral, pero ao mesmo tempo vai correndo unha cultura popular, oral, que non deixa escrita e que hasta o século XIX non vai ser tida en conta, porque sempre vai existir ese prexuicio de que a cultura popular oral é produto da improvisación, é produto da ignorancia. Curiosamente, unha cultura que a pesar de ser a cultura popular que nos identifica, non, como galegos en cada caso, foi totalmente menospreciada precisamente por carecer desa tradición escrita. E chegamos á conclusión de que con a chegada da cultura grecolatina, todo o que había despois desapareceu para sempre. Efectivamente, todo o que había anterior desaparecera e que somos únicamente herdeiros desa tradición grecolatina. Todas estas cousas empezan a mudar, non vou entrar en detalles, pero sobre todo a partir do século XIX, con desenvolvemento de disciplinas históricas, arqueolóxicas e etnográficas, e que empezan a definirse eso que hoxe coñecemos como as relacións atlánticas, non? E que empezan a definir a existencia do que podemos chamar unha rexión atlántica. Unha rexión atlántica que podía arrancar como mínimo dende o Neolítico, pero que presvive ao longo da Idade do Bronce, da Idade do Ferro, da Idade Media e mesmo hasta a actualidade, non? Quer dicir que non é ninguna casualidade que Castelao, no momento dado, se fora a Bretaña a estudiar as cruces de Bretaña quando pudo ter ido as cruces de Italia. Digamos que se empeza a configurar esa idea das relacións atlánticas e tamén quixen traer aquí un exemplar, unha fotografía dun exemplar do libro das invasións de Irlanda que tanto impacto tivo na creación desa lenda, dese mito da celticidade de Galicia, non? Que se non vou a afondar en ese tema porque creo que é un tema xa bastante estudado. Pero fixadevos, non, falando das relacións atlánticas, que é un proceso longuísimo do punto de vista histórico. Fixadevos, aí no mapa de Europa da vosa esquerda aparecen as artes rupestres, as artes rupestres paleolíticas máis importantes de Europa. O normal é que estas artes teñan un punto de orixe concreto, por exemplo, en Escandinavia, seguramente o seu lugar de orixe pudo ser Suecia, e vaise expandindo por os territorios colindantes. E o mesmo ocurre ca arte esquemática, por exemplo, da Península Ibérica, que aparece aí en unha cor rosada, que posiblemente tivo unha orixe no Mediterráneo e vaise expandindo polo resto da península. Pero fixadevos o que pasa ca arte atlántica, non? Que a que víamos antes, os petroglifos galegos que temos aquí, seguramente con unha orixe, eu penso que é máis probable en Galicia, pero fixadevos como pega ese salto, que o normal sería que si, independentemente do punto da súa orixe, é que se fora expandindo por as terras colindantes. Sin embargo, salta de Galicia a Irlanda e de Irlanda a Escocia, sin mediación territorial ninguna. En outras palabras, os parentes máis próximos dos petroglifos galegos están en Irlanda e en Escocia. Ni siquiera en Asturias hai ese tipo de arte. Quer dizer que o importante que son estas viaxes, estas relacións ao longo da costa atlántica. E como dicía, desde o punto de vista arqueolóxico, ás veces eu teño escoitado de parte de compañeiros que decían, bueno, sí, os celtas, non sei se estarían, non estarían en Galicia, pero para que sirven os celtas? O sea, a mí de que me sirven os celtas se eu, por exemplo, eu estudo, por exemplo, a agricultura na Idade do Ferro. E é certo, se un estuda agricultura na Idade do Ferro, que máis dá que foran celtas que non foran celtas. Ou se estuda a metalurxía, ou se estuda a arquitectura. Eso é certo.
pero os que traballamos, por exemplo, con o mundo das mentalidades, das religións, das crenzas e da arte, aí sí que os celtas teñen un papel fundamental. Porque se algo son os celtas, se por algo se caracteriza os celtas, é por dous elementos. Non é nin por a cultura material, nin por a forma en que vestían, nin por a forma de construir as casas. A cultura celta se fundamenta, sobre todo, na lingua e na religión. Eso que diferenciaba. E os romanos sabían perfectamente, que son os xeógrafos gregos e romanos, os que dignos seus escritos, que os que habitaban en Galicia eran celtas, distinguían perfectamente o que era un celta do que non era. Eles chegan á Península Ibérica, se encontran con xente que vive en castros, que se chaman os íberos, e non os chaman celtas. Eles chegan a Galia e saben perfectamente distinguir un galo, que os consideran celtas, dun xermano, que son veciños, e que non son celtas, e que levan unha vida prácticamente idéntica, e con unhas costumes e unha cultura material moi semellante, non? Seguramente, cando estes romanos se encontraban con estes povos, os distinguían precisamente por a súa lingua e polas súas crenzas religiosas. E, bueno, simplemente puse uns exemplos sobre estas referencias de gregos e romanos sobre como eran os antigos habitantes do ferro cando os romanos chegan ao noroeste de Iberia. E simplemente xa, de forma moi breve, apuntar, non? Cando preguntaban iso, para que sirven os celtas? Pois a mí me sirven para identificar, por exemplo, o significado e iconografía de algúns petróglifos, por exemplo. Eu son especialista sobre todo en arte rupestre, e, por exemplo, como podemos explicar a presencia, por exemplo, en petróglifos de Campo Lameiro, de Rianxo, de cervos cunha cornamenta desproporcionada, con colares no seu pescozo, ou, por exemplo, con esa terminación en 3 puntas, que é algo moi característico da iconografía celta. Se comparamos, por exemplo, ca iconografía do calteiro de Gundestrup, poderíamos considerar que algunhas destas representacións se corresponden con representacións do deus celta Cernunnos, exclusivamente celta. Pero incluso casi máis interesante si interpretamos os petroglifos con podomorfos, que teñan representadas figuras de pés, como se foran pegadas de pés, non tal cual como quedan cando camiñamos, por exemplo, pola area dunha praia, non? E está sobradamente documentada a tradición en Escocia de nomear a líderes locais, a caciques, e no seu tempo a reis, colocando a persoa que iba a ser obxecto de entronización sobre unha pedra na cal se gravara unha figura de un pé, e ese rei se coloca sobre esa pedra. Por exemplo, isto aparece representado, por se tedes curiosidade, nunha película de Roman Polanski de 1971, baseada na obra de teatro de Shakespeare, Macbeth, na que aparece representada ese rito, non? De como un rei, porque de feito este tipo de ritos se conservan hasta o século, por lo menos hasta os inicios de moderna, século XVI, XVII. Pero curioso que en Galicia, ademais de ter petroglifos con pés gravados, se conservaron hasta o século XIX algúns ritos deste tipo. Por exemplo, a un lugar tan apartado e tan remoto como Vigo, que hasta entre o século XVI e XIX hai constancia de que cargos municipais eran elexidos sobre unha pedra que deu nome ao que hoxe é a Praza da Laxe. E se sabe porque hai unha serie de litixios onde a xente protestaba porque eses cargos, esos concelleiros non foran nomeados sobre a pedra. Non protestaban porque fora nomeado unha persoa ou outra, senón pola forma en ser nomeadas, e non se estaba respetando esa tradición tan antiga que era de colocar os elexidos sobre esa pedra, non? E hai máis exemplos, que poden comprobar personalmente en Cabanas, no Concello de Cabanas, a chamada pena da elección, onde os veciños aseguran que existe a tradición de que antigamente ali se elexían os alcaldes, ou mesmo en Melide, que tamén hai constancia, que
que como nos inicios da Idade Media se nomeaban algúns xefes militares sobre unha pedra, ¿no? E isto son pervivencias casi con toda a probabilidade dese relicto, desas costumes que perviviron hasta pouco máis de 100 anos en Galicia. E xa para terminar, decir, bueno, que nos queda da música celta? Claro, é difícil saberlo porque como faz ti arqueoloxía de algo inmaterial, non? Pero simplemente trouxen estes apuntes que aquí temos a fotografía de 2 grabados rupestres que son, con toda a probabilidade, os 2 instrumentos máis antigos representados seguramente en toda a Península Ibérica, que son 2 liras, unha no norte de Portugal e outra en Caldas de Reis, 2 liras seguramente de uns 3.000 anos de antigüedade. Os instrumentos musicais máis antigos coñecidos, non? E que ten os seus paralelos, pois tamén, bueno, non só no mundo celta, sino tamén en... A lira, digamos, é un instrumento no momento que é bastante extendido, pero o curioso é que as liras que se representan en Galicia non se parecen ás liras, por exemplo, que tocaban os gregos, ou no mundo mediterráneo, se parecen ás liras que se tocaban no mundo atlántico, ¿no? que son diferentes. E simplemente para terminar, facer unha reflexión, independentemente de que teñamos inventado sobre o mundo celta, sobre a música celta, creo que si en Galicia temos que construir unha identidade propia, creo que é mellor, non, basearse, bueno, primeiro sí, conservar a nosa esencia, pero despois reivindicar aquelas cosas que nos unen a outros povos, e de feito creo que a música celta, e vos o sabedes mellor que a mí, porque vivides en Ortigueira, a música celta nos proxecta internacionalmente. E simplemente recomendarvos para terminar o libro de Carlos Núñez, de la Hermandad de los Celtas, porque me parece un exemplo divulgativo, que é un defecto que temos os arqueólogos en Galicia, que escribimos moi pouco para divulgar, e a veces ten que ser a xente que non son arqueólogos para que o fagan, pero creo que un bo exemplo é a Hermandad de los Celtas de Carlos Núñez para comprender que é o celta, que é a música celta e que papel desempeñou históricamente. E nada, isto é todo o que quería decir.